E cando en Europa se dá a revolución industrial, e que o que se dá é o desmantelamento do que agromara no século XVIII a primeira industria fabril e o desmantelamento da manufactura. E cando en Europa mergulla a Europa das patrias e se dan os procesos de liberación nacional en todos os países até de agora ferrollados polo Imperio Austrohúngaro ou pola bota prusiana, bueno, como aqueles aos que sempre prestaba tanta atención Manuel Murguía e que sistemáticamente mencionaba, e que o que se dá é a primeira restauración seica borbónica, que o que fai é entronizar o sistema de neofeudal que é do chamado clientelarismo ou o caciquismo e, polo tanto, a conversión dos resortes democráticos e institucionais en unha pura farsa, verdad? E así sucesivamente. Bueno, pois tamén, cando chega a transición, resulta que no contexto mundial e no contexto europeo, se falamos de 1977 a 1981, estáse a producir o apoxeo da crise de sobreproducción que o sistema de economía mundo, gobernado primordialmente polas estruturas do capitalismo, no centro do sistema, e que deran lugar aos 3 decenios chamados gloriosos ou de ouro, dende o desenlace da Segunda Guerra Mundial do 45 até comenzos dos 70, acababa de reventar o modelo. Entre o 71 e o 73, no 72 e o 73, reventa o modelo e, polo tanto, prodúcese unha apertura a unha crise. Cando estamos, polo tanto, aquí no tardo franquismo, cando se está loitando para que acabe dunha vez aquela vergoña, cando se está loitando para aquilo que non puido ser, como xa quedou dito, pois, cando parece que as esquerdas e todo o que os povos oprimidos e as clases explotadas do planeta están avanzando cos procesos revolucionarios que se dan inicialmente na descolonización do que foron colonias nos países africanos, no Magreb, e non só no Magreb, en centro de África, o Lumumba, rapidamente asasinado, non? E así sucesivamente, ou a Revolución Cubana, ou os fenómenos que se dan pre-revolucionarios na América Latina, ou o desenlace victorioso para o povo vietnamita da Guerra do Vietnam, nese mesmo momento o sistema está en crise e o que se está é reorganizando o gran poder do capital mundializado para apretar as torcas e para acorazarse frente a ese proceso de emerxencia que me estou referindo. En ese contexto en no que se dá a transición. En 1971-72, a crise financeira, da que non se fala, falase de agora, pero daquela non se fala, e hai que recordalo. A crise financeira do sistema monetario internacional dá lugar a que ese individuo de mala índole, que foi presidente dos Estados Unidos, chamado Nixon, con aquel individuo que foi o pai dos Chicago Boys, chamado Milton Friedman, que era un ignorante en ciencia económica, pero levou o premio Nobel. E aquel outro individuo que chegou a levar o Premio Nobel da Paz, seguramente por ser o máximo responsable da masacre do povo chileno e do asasinato de Salvador Allende e da frustración da unidade popular do proceso de avance de Chile, bueno, pois deciden a eliminación, a anulación da convertibilidade do dólar. Dúas palabras. Que significaba? O sistema económico mundializado, a partir do final da Segunda Guerra Mundial, estaba rexido por unhas pautas que foron as que se consagraron, por unha banda, nos principios políticos das Nacións Unidas e, por outra banda, nas institucións que se crearon no ámbito das Nacións Unidas para o goberno económico do planeta. O Fondo Monetario Internacional, o Banco Mundial, inicialmente chamado dunha maneira que polas siglas en inglés se lía BIRD, B-I-R-D, e BIRD en inglés sabedes que é paxaro, era un paxaro ben depredador, e todo iso que se artellara
estaba pensado, co pensamento keynesiano, para impedir que se producisen graves inestabilizacións do sistema análogas ás que conduciran antes da Guerra Mundial, no primeiro tercio do século XX, a famoso crack do 29 e a grande depresión que durou máis dun decenio, verdad? Bueno, pois unha das claves era que o sistema monetario internacional, que Keynes pretendía que tivese un patrón que non fose a moda de ningún país, os americanos impuxesen que fose o dólar. Pero o dólar tiña que responder como patrón divisa do sistema monetario internacional coas reservas en ouro norteamericanas de Fort Knox, famosas, verdad? Por lo tanto, que para saldar os pagos internacionais, isto podíase exixir que o saldo en dólares na liquidación dos saldos fose feito con ouro das reservas norteamericanas. Bueno, pois iso é o que fai, o que anula por a súa conta Nixon. Por qué? Porque xa non eran solventes. En lugar de que se quedase patente que os Estados Unidos non eran solventes para seguir respaldando o dólar como moeda valuta monetaria internacional, en lugar de eso o que fan unilateralmente decir non temos por que responder e non respondemos. Eso é o que dá orixe a unha cousa da que tanto se leva falado nos últimos anos, como a débeda externa dos países do terceiro mundo, etc., etc. Ou como fenómenos aos que acabamos de asistir aínda agora. Por lo tanto, o reventón da moeda da Unión Europea, o euro, e, polo tanto, a ese reventón que se lle fai pagar aos que descaradamente se chaman tamén os PIGs. PIG en inglés, sabedes que porco, cocho, bueno, pois os PIGs, entre os cuales están a España del señor das barbas oriundo del noroeste, o Mariano Rajoy e compañía. Pero empezando por Grecia, verdad? Bueno, pois iso que acaba de acontecer e que comeza unha gran crise, resulta que a nos collenos a transición no momento en que esa crise está no seu apogeo. Está no seu apogeo hasta tal punto que hai unha virada total e absoluta. En 1981, en xaneiro, toma posesión como presidente dos Estados Unidos un actor pésimo que só era coñecido en Hollywood porque durante o macartismo dos anos 50 fora delator sistemático dos seus colegas. Chamábase Ronald Reagan. E en Gran Bretaña accede ao poder a dama de hierro, pois coñecía que eu coido que galdraxe para o xénero feminino chamarlle dama, de ferro posiblemente, e ademais aceiro corten, que é a Margaret Thatcher, verdad? Bueno, pois eses son os que levan adiante a política neoliberal ultraliberal, que consiste fundamentalmente en darlle a la banca de mando fundamentalmente ao capital en forma de diñeiro, por lo tanto aos mercados financeiros. Eu estou farto de que os mercados non son máis que instrumentos, son unha especie de entelequias que están aí, non é a Bolsa de Wall Street, non é recinto, é todos os actores que actúan aí, pero que hai que decir dunha vez quen son os actores fundamentales que manexan os mercados especulativamente, verdad? Aqueles bancos, o Lehman Company, que crebaron, etc. E todo ese cambio de rumbo, ese cambio de dirección da política económica a nivel mundial é debido a que o capitalismo está nunha crise de sobreproducción. Produce moito máis do que se pode consumir. E iso só se resolve dunha maneira, que redistribuindo a renda e riqueza, é dicir, inxectando moita máis parte do valor do producido na maioría social, nas clases populares, nas clases traballadoras, nas clases intermedias, para que o seu nivel de capacidade adquisitivo sexa maior, porque evidentemente a minoría que fai os grandes beneficios non pode gastalo en adquirir, en exercer a demanda sobre a oferta producida. Eu sempre contaba nas miñas clases, cando tentaba explicar o que pasaba co sector pesqueiro galego, é porque non se estaban a botar de todas partes, e o seu conflito co sector cárnico europeo, da gandeiría industrializada dos Países Baixos, da Alemania e de Francia, sempre explicaba unha cosa moi elemental. A calquera pode ter un coche, dous coches, tres coches e ten cartos para mercalos.
E a xente máis rica pode ter un coche, dous coches, tres coches, unha moto, dúas motos, tres motos, para os fillos, para a filla, para quen queira. Verdad? Ou pode ter un televisor, dos televisores, tres televisores. Ou pode ter unha vivenda primaria, ou secundaria, terciaria, etc. E chalés na costa e no monte, si ten os cartos. Pero por moitos cartos que teña, non pode comer ao día 1 kilo de carne, 1 kilo de peixe e 1 kilo de non sei que máis, porque reventa. Evidentemente, eso nin la gran buf. E evidentemente que isto explica moi ben como cando non se distribúe o ingreso dunha maneira razonable, pois entón resulta que os que acumulan concentran ingreso, concentran e non poden adquirir o que se produce e, por lo tanto, unha crise de sobreproducción. E estes inventaron unha fórmula que, xa que o capital invertido na produción non dá rentabilidade porque crise de sobreproducción, vayamos a invertir o capital nos mercados financeiros e especular, que é moi simple, porque eu especulando dende un despacho da City de Londres coas accións, eu que sei, da Warner Bros. E as accións da Mitsubishi, pois podo, en cuestión de segundos, operando coa Bolsa de Londres, a Bolsa de Nova York e a Bolsa de Tokio, facer unhas ganancias enormes que son puramente especulativas e que non se corresponde con ningún máis valor xenerado na produción. Bueno, esta é a clave da crise. Ese cambio de rumbo brutal é o que marca absolutamente o contexto económico no que empeza a camiñar a frágil democracia constitucional del Reino de España.